Boas tardes. En primeiro lugar, gustaríame agradecerlle ao Festival Virtual do Libro de Galiza terme convidado a falar de Marcial Valladares, agora que celebramos o bicentenario do seu nacemento. Cando me propuxeron, xa aceptei o momento, porque para min sempre é un placer falar de don Marcial, un persoeiro ao que lle levo dedicado moitas horas, investigando sobre a súa vida, sobre a súa obra, e en relación con iso, tamén sobre o rexurdimento do século XIX galego, o cal non se podería entender sen Marcial Valladares, sen a obra do señor de Vilancosta. Así que moitas grazas por me dar esta oportunidade para divulgar a miña investigación e tamén o labor de Valladares. Titulei a miña intervención 200 anos con Marcial Valladares, un recordatorio da súa vida e da súa obra, e tituleina así porque ela vai redundar en dar resposta a unha pregunta. Por que merece ser lembrado ou por que merece ser homenaxeado Marcial Valladares? Marcial Valladares, que naceu en 1821 e morrería en 1903, forma parte da nómina de intelectuais galegos coñecidos como os precursores, porque aló, por mediados do século XIX, se propuxeron devolverlle a Galicia a dignidade política e cultural como pobo que nos séculos anteriores fora perdendo e lle foran negando. Valladares foi un participante activo dese movimento chamado polos contemporáneos Renacemento ou Renacenza, copiando daquela o proceso que tamén tiña lugar en Cataluña, e que logo modernamente acabou recibindo o nome de Rexurdimento, copiando neste caso o italiano Resorgimento. No grupo destes precursores do XIX estaban, por citar algúns, Faraldo, Neira de Mosquera, Pintos, os irmáns de la Iglesia, Alberto Camino, Añón, Murguía, Saco Arce, Lamas Carvajal, Curros Enríquez, Pondal e, por suposto, Rosalía de Castro. Dese grupo de intelectuais, de literatos e eruditos, Valladares foi dos que máis entusiasmo puxo en estudar e cultivar as cousas da súa terra, as súas tradicións, os seus costumes, a súa literatura, a súa música, a súa lingua, e puxo este empeño para que fosen estimadas e motivo de orgullo para os propios galegos e, asemade, para que perdurasen e poidesen ser coñecidas polas xeracións vindeiras. Valladares vainolo recordar nos prólogos das súas obras. Por exemplo, di na novela Maxina: entusiastas das cousas da nosa patria, quixéramos que naides avergonzase delas, porque así mesmo se rebaixa quen das súas cousas se avergonza, e porque coidamos que son tan preciadas como as dos asturianos, vizcaíños, cataláns, andaluces e outros provincianos que, lonxe de avergonzarse das dos seus países respectivos, honran secuelas e téñenas en toda a estima que se merece. Estimemos os gallegos as nosas igualmente, descartándonos das ruíns. Saian a relucir as boas e millórense as que deban millorarse, que leve cada un a súa areiña a esta plausible obra literaria. E este empeño patriótico en ben de Galicia volve recordalo, por exemplo, no prólogo en que explica por que escribe os seus elementos gramaticais. Di alí: para poder contribuir en algo, pero sin pretensiones, al lustre e a la gloria de nuestra patria. A actividade de Valladares como autor interesado na cultura galega dura máis de 60 anos, dende 1840, en que data os primeiros poemas románticos, ata a súa morte en 1903, pois uns meses antes de falecer aínda iniciara un novo suplemento ao seu dicionario. Este labor, de máis de 60 anos, tradúcese nun considerable número de obras das que salientamos tres aspectos. En primeiro lugar, a variedade de xéneros e temáticas que aborda. En segundo lugar, o carácter pioneiro de case todas elas. E o terceiro, o feito de que, unha vez que as remata, permanecen un tempo, bastante tempo en algúns casos, en manuscritos sen ser publicadas. Certamente, a obra de Valladares sobresae no século XIX pola erudita e polifacética que é. Dende o seu despacho de Vilancosta, alá pola Ulla, vai contribuir a ese renacemento cultural que experimenta a Galicia no século XIX, con máis dun 100 de títulos que se ascriben ás máis variadas disciplinas e xéneros: o folclore, a poesía, a novela, o xornalismo, a lexicografía, a gramática, a tradución, a botánica, a historia, a economía, a xeografía ou mesmo a música. Así e todo, Marcial Valladares é recoñecido nos estudos culturais galegos, sobre todo por unha obra orixinal que conxuga o lingüístico, o literario e o folclore, e toda ela
pois adubiada dun halo de erudición. Así como interesado no folclore, as súas coleccións de cantigas, de refráns, de adiviñas ou de contos, recollidos da boca dos seus paisanos da Ulla, teñen o mérito de ser das primeiras que se fixeron en Galicia xunto ás de Lope de la Vega, ou as de Rosalía de Castro ou as de Casal Lois, e son tamén das máis fiables e completas. Por exemplo, de 1865 xa data un cancioneiro musical. Pola súa parte, como lingüista, Valladares preocupouse moito pola codificación escrita do idioma. Dino limiar da súa novela Maxina. Deámoslles aos nosos labradores siquera libros onde vexan o noso e seu dialecto ben escrito e ben falado. E, en verdade, Valladares foi autor dunha orixinal proposta ortográfica para o galego do século XIX. A súa escrita, aínda que foi variando ao longo do tempo, é moi característica e recoñécese sobre todo por tres características gráficas. Por unha parte, pola predilección da grafía iota sobre a grafía xe para representar o son prepalatal, por exemplo, que temos en Maxina ou en Lonxe. En lugar de transcribilo como un xe, vai no transcribir como un iota. Tamén polo uso dos acentos graves marcando as aberturas das vogais sobre e e sobre o. Así ele escribe preto e escribe avó, o e mailo e con acento grave. E tamén polo uso dos apóstrofos e dos guións cando hai supresións de consoantes ou de vogais. Por exemplo, escribe delas con apóstrofe despois do de, ou escribe coelas con guión entre o co e o elas, ou o L de polo meteo tamén entre guións. Estes trazos gráficos danlle á súa escrita unha certa fasquía que emula, nalgúns aspectos, o francés, que era a lingua de moda no momento e era unha lingua, ademais, que Valladares coñecía bastante ben. Tamén dentro do campo da lingüística, Valladares foi o redactor dun moi meritorio dicionario gallego-castellano publicado en 1884. Foi o mellor e o máis completo do seu tempo e foi a obra que lle deu máis fama e respeto entre os seus contemporáneos. É tamén autor dun texto gramatical, Elementos de gramática gallega, que quedou inédito ata tempos recentes, onde tentaba xustificar precisamente a proposta ortográfica do seu dicionario. Xa como literato ou escritor, Marcial Valladares ocupa un posto destacado no século XIX por ser un precursor do uso do galego como lingua literaria en dous xéneros. Primeiro, no xénero lírico, por volta da década de 1840, e como tal, por exemplo, o seu poema Un paxariño, de corte tipicamente romántico, data xa do temperán ano de 1844. Di as primeiras estrofas dese poema titulado Un paxariño. Moito cantas, paxariño, moito escoitarte me agrada, que sempre na madrugada és o primeiro a cantar. Das abellas como o mel son os teus cantares doces, así tanto entre os máis loces, cando empezan a chiar. Ollos tes namoradeiros que ao meu vento asemellan, pro cal os meus solo arrellan tristes soidades de amor. Canta pois sí, paxariño, ao pé de min que aquí choro, lonxe da prenda que adoro, morto de afán e de lor. Xa no xénero narrativo, Valladares ten a honra de ser o autor da primeira novela galega moderna, o seu conto noveliño titulada Maxina ou a filla espuria, que redacta en 1870. Escribiu, ademais, 4 novelas en castelán de título Flora, A Sela e La Cruz Perdida, que aínda están inéditas, e outra máis, Los Tres Expósitos, que esta sí se publicou por entregas na prensa do momento, en concreto na Galicia Revista Regional. E tamén compre lembrar que Valladares transcribiu e reelaborou varios contos dos chamados contos populares ou contos folclóricos, reelaborou tanto en galego como en castelán, que se publicarían na prensa da época. Pero como erudito que era, Valladares tamén se amosou interesado noutras materias. Tocante á música, xa notamos a súa autoría do álbum musical titulado Ayes de mi país, que contén textos e partituras de composicións populares como alalás, cantinelas, cantos de reis e tamén algún aninovo. Pero era tamén quen de compoñer polcas, valses, mazurcas, que adoito lles dedicaba ás irmás tamén moi afeccionadas á música como a él. Valladares tocaba ben o violín e a guitarra e tamén tiña nocións de piano.
Abordou tamén a historia na inédita Crónica sobre a cidade de Zamora, redactada en 1855, e os temas de botánica no seu tamén manuscrito, tamén inédito, Catálogo de árboles de adorno e arbustos e flores, que data de 1879. Así mesmo, o dato xeográfico e económico atopámolo nos artigos que redactou para o Dicionario Xeográfico e Estatístico de Madoz, no que colaborou xunto ao pai entre 1843 e 1844. En fin, Marcial Valladares tamén comezou a redactar en 1844 as Memorias de Familia, un diario co que pretendía dar fe dos feitos cotiáns da familia e que acabaron conformando 2 voluminosos tomos cando as deu por rematadas alá en 1902. Este manuscrito das Memorias contén, ademais, outros documentos interesantes como cadernos de viaxe, correspondencia, algunha mostra poética e, sobre todo, o que contén son reflexións íntimas propias do diario persoal que axudan a entender e interpretar mellor a personalidade do seu autor. Aínda que seguen inéditas, a información contida nelas foi dada a coñecer por Carlos Ferreirós Espinosa, un bisobriño neto de don Marcial, nunha magna obra titulada O legado dos Valladares de Vilancosta, que se publicou hai 2 anos, hai 3 anos, agora xa 2018. A lectura das memorias e deste libro de Ferreirós, O legado dos Valladares, permítennos reconstruir a súa biografía, á cal nos imos referir no que segue. Marcial Valladares Núñez naceu o 14 de xuño, como xa dixemos, de 1821 na chamada Casa Grande de Vilancosta, en Verres. Era fillo de José Dionisio Valladares e de María de la Concepción Núñez, e o casal de Vilancosta, así como tamén a súa bisbarra natal da Ulla, serán, ao longo da súa vida e da súa obra, unha referencia constante para el. Di, por exemplo, nunha composición escrita por el: Vilancosta é maravilla, meu encanto porque vexo do pico sacro o abanico en lindura sen parexo, ou estoutra que alude ao porqué lle chamaban a Casa Grande. Se pasas por Vilancosta non deixes de me falar, que aunque non che teño riqueza, que comer nade faltar. Eran os Valladares unha familia de vivir fidalgo, identificada co mundo rural, amante da cultura e gardadora dos valores tradicionais. O seu pai militar, José Dionisio, combatera na Guerra da Independencia contra os franceses e decidírase polo nome de Marcial para o seu primeiro fillo varón como recordatorio da batalla ocorrida na localidade de San Marcial, na localidade vasca, en 1813, de onde puidera sair victorioso. O matrimonio tería aínda outros 9 fillos, máis Petra, Jacobo, o dito Marcial, Engracia, Sergio, Avelina, Luisa, Prima, Segunda e Isabel. Sergio e Avelina tamén acabarían sendo escritores. O pai, José Dionisio, aparece como unha figura esencial na conformación da personalidade e ideoloxía dos fillos, e en particular da de Marcial. Coñecido na Redonda como intendente, era militar e o feito de ser licenciado en Leis converteuno nun importante persoeiro de referencia nas terras de Tabeirós e da Ulla. Cando alguén necesitaba información erudita ou cando, por exemplo, necesitaba algún cargo político para representar estas comarcas. Como a tal, por exemplo, axudou a Domingo Fontán no debuxo da súa Carta Xeométrica de Galicia e foi tamén correspondente de Pascual Madoz no seu Dicionario Xeográfico e Estatístico xunto ao seu fillo. Don José Dionisio era un home culto, amante das letras, correspondente das Sociedades Económicas de Amigos do País de Santiago e Lugo e tamén de mérito das de Pontevedra e Ourense. Foi tamén deputado en Cortes, tamén en varias veces deputado provincial en Pontevedra e tamén nalgúnha ocasión senador. Seu pai, como a toda a familia, foi de fondas conviccións religiosas e con excelentes relacións coa Igrexa compostelá. Non foi rara algunha visita do arcebispo de Compostela a Vilancosta, cando menos nalgúnha ocasión cando era arcebispo García Cuesta. Exemplo da súa religiosidade pode servir de exemplo que don José promovese e custease en 1856 a impresión dunha novena dedicada á Virxe da Guía, na que participaron con versos religiosos el mesmo e os seus fillos varóns Marcial e máis Sergio.
Desta devoción familiar pola Virxe deixou constancia Marcial Valladares na copla por el composta que dicía: En berras os Valladares de Vilancosta festexan a Madre Virxen da Guía, amparo dos que a desexan. Os anos de nenez de Marcial Valladares decorreron felices en Vilancosta, sen ser alleo ao mundo rural galego. Participou dos seus costumes e tradicións, escoitou cantigas, lendas e contos que logo transcribirá e aprendeu tamén a fala galega dos seus paisanos, como el mesmo recordou xa de vello cando escribiu referíndose ao galego: dialecto que mamamos e a que de vellos volvemos. En 1833, cando tiña 12 anos, Marcial e o seu irmán Sergio trasladáronse a Santiago, que distaba de Vilancosta 3 leguas, alrededor de 15 kilómetros, para comezar os estudos de bacharelato, título que obterían en 1840 e os de licenciados en xurisprudencia en 1842. Estes anos de universitario en Compostela cadran co rexurdir da Academia Literaria da cidade, impulsada por unha mocidade universitaria daquela desexosa de saber e de debater sobre novas ideas. Entre os seus animadores desta academia estaban Neira de Mosquera, Faraldo, os Rúa Figueroa, os irmáns Gil, Díaz de Robles, que acabarían conformando o grupo dos primeiros provincialistas, nos que por idade e por ideoloxía compre incluir tamén a Marcial Valladares. Neste ambiente intelectual dominado polo ideario do regionalismo e a estética costumista é cando Valladares compón os seus primeiros versos, tanto en galego como en castelán. Os compostos en galego, como xa dixemos, teñen o mérito de seren pioneiros no seu uso do galego como lingua literaria, xunto tamén os de Añón, os de Camino ou os de Pintos. Trátase de composicións de feitura romántica inspiradas nos primeiros amores de xuventude de Marcial, dedicados varias destas composicións a unha moza da burguesía santiaguesa, cuxa identidade agocha baixo as siglas de CVA. Sirvan de mostra as primeiras estrofas desta composición, o titulado Suidades, que dedica a esta moza. Parolas hai de amor xa non escoito, lonxe do val mimoso en que nacín. Cúbrenseme alma e corazón de loito e a alegría fuxir vexo de min. Negra coita despértame no leito, magóame de día e fai laiar, e as sinxelas paredes do meu peito, pouco a pouco escalándoas a rolar. Tristura me dá todo e me desvela, desque da terra miña me apartei. Todo, meniña, todo desque nela, desleigado dirás, eu te deixei. En xullo de 1844, con 23 anos, Valladares trasládase a Zamora, onde o pai fora nomeado intendente militar da provincia. Nesta cidade, Valladares desempeñará varios postos na administración provincial, sempre ao beiro do pai, e aproveitará tamén para viaxar a Madrid, a Valladolid e polas vilas da provincia recollendo información para o que logo será a súa futura crónica histórica de Zamora. E agora na cidade castelá, en Zamora, cando comeza a redactar as mentadas Memorias de familia, imitando as do escritor e político francés Lamartine, que por esas datas Valladares anda a ler. Por outra parte, tamén segue a tomar clases de música e a compoñer poesías, algunhas delas xa cheas de saudade polas terras nativas da Ulla. Como a tal, os versos titulados A miña aldea, que datan de 1847, reflicten estas suidades. Di nas primeiras estrofas: Cal bo merlo do quente niño, co seu filliño medrado ao ser, cal rula e gallo o souto deixan e del saleixan a seu placer, así ca alma de pesar chea deixeite aldea miña eu tamén, deixei vos prados, montes e outeiros, fontes, regueiros, contentos cen. En Zamora, en 1846, inicia tamén relacións coa dama Catalina Fernández, que era unha amiga da súa irmá Avelina. Non obstante, esta relación truncarase tras o regreso a Galicia de Marcial e de toda a familia que se produce en 1850. A rotura do compromiso con esta dama deixará bastante afectado a Marcial e, de feito, fará promesa de célibe que cumprirá. As súas agonías amorosas, por ela, versificounas en varios poemas xa compostos en Galicia, xa de volta en Vilancosta, nos primeiros anos da década de 1850. Como a tal, o titulado Zamora tiene una flor
redactado en castelán, lémbrase do que foran os seus amores por Catalina. Di alí nunha estrofa: flor que asaz de menos hecho en patria mía gallega, cabelulle trasplantada, holgar é mellor de verla, se a casa hiciera. Valladares entra agora na trintena de anos e entre 1850 e 1852 residirá permanentemente en Vilancosta. Alí, na soidade dos Campos da Ulla, vivirá como señorito de aldea, relativamente ocioso, unha vida non moi diferente á que Marcial pintou na súa novela Maxina para Salvio, o señorito de Rebordán, un dos seus protagonistas. Un bo cristián, de amores atormentados, amante do acougo da aldea e da caza, e sempre disposto a acompañar a algunha amizade polas paraxes da Ulla, como fai Salvio de Rebordán, por exemplo, co Marqués de Triacastela. Así sucedería en 1851, cando Valladares recibe en Vilancosta a visita do literato Neira de Mosquera, que buscaba información sobre a Ulla para os seus artigos xornalísticos. Durante a estada de Neira de Mosquera en Vilancosta, Valladares acompañarao de excursión á Torre da Barreira, ao Pico Sagro, á Quinta de Ortigueira, ao Estreito de San Xoán da Cova, á Fonte da Nogueira, ao Pazo de Oca ou ao de Ximonde. Estas viaxes polas paraxes da Ulla faríanlle relembrar a Valladares os tempos de amores mozos que poetizaría nos versos titulados Un recordo, que son das primeiras composicións en galego que aparecen na prensa da época, precisamente publicadas no santiagués El Eco de Galicia, que dirixía precisamente Neira de Mosquera. E tamén inspiraría a composición titulada A Fonte do Pico Sagro, de 1851, un dos seus poemas máis celebrados que comeza con estas estrofas. Fontiña do humilde traza en que o pastoriño Ullán, saltando pola carpaza, a beber chega no bran e ao lado teu se solaza. Baixo esas dúas sobreiras, de cote xuntas amigas, adorno destas ladeiras, como a ti non tan antigas, pero como a ti, hospitaleiras. É nestes anos iniciais da década de 1850 cando tamén comeza a anotar, ademais de melodías e cantigas, as primeiras palabras para o seu dicionario, se facemos caso do que nos di no seu prólogo. Di alí: nosotros que desde 1850 venimos ocupándonos de tareas parecidas a las del señor Rodríguez. Co señor Rodríguez estáse referindo ao que fora redactor do primeiro dicionario galego que se publicara en 1863. Con estas palabras, no fondo, Marcial Valladares está tamén reivindicándose como un pioneiro na lexicografía galega. A vida apracible en Vilancosta remataría en 1852 ao ser elixido deputado provincial pola xurisdicción de Tabeirós, comenzando así a etapa de Valladares como home da administración pública na cidade de Pontevedra, que durará case 14 anos, ata 1866, iso sí, con algúns impases, como cesante en Vilancosta, como sucedeu no bienio progresista de 1854 a 1856. Estes 14 anos son un tempo de triunfo persoal para el, como político e xestor da administración pública. Así, en 1858, vai participar activamente en pro do desenvolvemento da chamada Exposición Agrícola e Industrial e Artística de Santiago, polo que será recoñecido como individuo de mérito pola Sociedade de Amigos do País de Santiago, que era quen a organizaba. Ese mesmo ano de 1858 formará parte tamén da comitiva que Pontevedra envía a Santiago ante a visita real de Isabel II con motivo de que ese ano era Ano Santo. Tamén en 1860 será agraciado co título de xefe de Administración Civil polo seu labor na Deputación e no Goberno Provincial como conselleiro e vogal en varias xuntas e en varias comisións. E en agosto de 1861, sendo el gobernador civil interino en Pontevedra, presidiu os Xogos Florais celebrados naquela cidade só uns meses despois dos exitosos da Coruña. Con respecto aos Xogos Florais da Coruña, os coruñeses, coas composicións presentadas neles e algunhas outras máis, en 1862 Antonio de la Iglesia editaría o coñecido como Álbum de la Caridad, e nel aparecería Valladares escolmado con 4 composicións en galego, a parte do mosaico poético que acompañaba o álbum, e que eran as tituladas A Fonte do Pico Sacro, Suidades e A Miña Aldea, das cales lemos aquí xa algúns fragmentos. Algúnas destas composicións aparecerán tamén na publicación Galicia Revista Universal deste reino que dirixía o propio Antonio de la Iglesia.
Chegado 1864, falece o pai e Valladares, daquela con 43 anos, decide retirarse da vida pública e volver a Vilancosta, retiro que será definitivo en 1866, logo de certas intrigas políticas na cidade de Pontevedra. A partir de agora, xa retirado na Ulla, en Vilancosta, vai levar no que lle resta de vida, que ainda son outros 40 anos máis, unha vida tranquila, de señor de aldea, solteiro, na compaña de algunhas irmás, sobre todo de Avelina e Luísa, e tamén dunhas tías maternas solteiras. E vaise consagrar a mellorar a facenda que herdara do pai e, sobre todo, vai poder dedicarse ás súas afeccións literarias e eruditas, que era o que realmente lle gustaba. Así poetizou Valladares o seu retorno á Ulla no poema que titulou Terriña por terra. Andiven no mundo, de baixo para arriba, corrín as provincias da nosa Galicia, botei uns 6 anos alá por Castilla, e digo e direi sen mentira, terriña por terra, a terra da Ulliña. Ou tamén, nestoutras coplas compostas por el tamén ao xeito popular, que din: fuxín do mundo engañoso e en Vilancosta atopei o que no mundo non vía e manda Dios na súa lei. Ou estoutra, na que se reivindica como o señor de Vilancosta, soilo a ela ten apego, vive entre os seus labradores, honrase de ser galego. Vai ser agora, dende o seu despacho e dende a ben nutrida biblioteca familiar de Vilancosta e o abeiro do ideario do regionalismo, cando o xa maduro Valladares desenvolva gran parte da súa fecunda obra, que, como el mesmo di no limiar de Maxina, quere que redunde o máis en gloria e honra de Galicia, que ao fin é nosa nai. E a bofé, o traballo que vai desenvolver agora, a partir de 1865, compre ambientalo co rexurdir que experimenta a cultura galega nesta década. Destaca inicialmente o labor de Antonio de la Iglesia como director da Galicia Revista Universal, como artífice do xa citado Álbum de la Caridad, que constitúa a primeira escola de poesía galega, e como editor do primeiro dicionario gallego-castellano que deixara inédito Francisco Javier Rodríguez. Ven tamén a luz agora composiciones poéticas en dialecto berciano de Fernández Morales en 1861, o compendio de gramática de Mirás de 1864, a emblemática Historia de Galicia de Murguía de 1865, do mesmo ano tamén a de Viceto, e a recoñecida gramática gallega de 1867 do ourensán Saco Arce. Ese mesmo ano, en 1867, o libriño de Cubeiro titulado El habla gallega. E, obviamente, por riba de todas esas obras, o simbólico Cantares gallegos de Rosalía de Castro, que sen dúbida foi a publicación máis atrevida e máis determinante de todas. Seguindo, pois, a estela dos simbólicos Cantares gallegos e das outras obras da década de 1860, Valladares vai centrar os seus esforzos, en primeiro lugar, na colección de todo tipo de mostras literarias populares, cantigas, refráns, adiviñas, ante o medo, segundo el, de que, como escribe no Cantigueiro Popular, posible desapareza de poucos anos toda a poesía popular gallega. Así, en 1865, datou o cancioneiro xa citado Ayes de mi país, con letra e música, que logo completou textualmente en 1867 co titulado Cantigueiro Popular, o que lle iría facendo sucesivas adicións, a primeira en 1879 e aínda outra posterior en 1887. O cantigueiro total en galego coleccionado por Valladares estaría formado por arredor de 600 coplas e uns 20 romances, aos que lle sabería que engadir tamén un 100 de adiviñas, un milleiro de refráns e unha vintena de contos. Os contos e máis os refráns publicaríanse na prensa do momento, en concreto os contos na Galicia humorística e o refraneiro, en primeiro lugar na Galicia Revista Regional e despois na luguesa A Monteira. Por outra parte, Valladares non tivo tampouco ningún reparo en ceder desinteresadamente todo este material folclórico a aqueles estudosos da cultura e da literatura popular que nestas décadas llo solicitaron. En 1865 envioulle cantigas que Murguía publicaría na súa Historia de Galicia. A principios de 1880 colaborou tamén co sevillano Machado e Álvarez e co ourensán Saco e Arce, que andaba daquela a confeccionar o que sería a súa literatura popular de Galicia. Xa na década de 1890,
Valladares colaboraría tamén con Castro San Pedro, no que sería despois o seu cancioneiro musical de Galicia. Tamén lle achegou varias frases feitas a Leiras Pulpeiro e con Alfredo Brañas tamén colaboraría enviándolle varios romances para o que sería o que daquela tiña en mente que era unha historia da literatura galega. Todo este labor despregado de recollida de literatura popular foi recoñecido a Marcial Valladares en 1884 co nomeamento de socio ou individuo de mérito da daquela recentemente creada Sociedade del Folclore Gallego. A obra máis visible desta sociedade foi o tomo 4 da chamada Biblioteca das Tradiciones Populares Españolas que dirixía Machado e Álvarez e que o tomo 4, este que dicimos, estaba dedicado ao folclore gallego e que levaba por título Miscelánea. Nel, Valladares ten unha presenza considerable, con mostras con varias cantigas, 2 contos, alrededor dunha trintena de frases feitas, varios trabalinguas, medio cento de adiviñas, meiguerías e tamén xogos de prendas. O interese de Valladares por anotar cantigas e refráns complétase a finais da década de 1860 e durante toda a de 1870 coa recollida de palabras que culminará na redacción do seu Dicionario Gallego-Castellano que se publica en 1884, aínda que unha primeira versión xa tiña rematada en 1869. Nesta primeira versión xa recadara máis de 10.000 palabras. Do dicionario saíron 2 edicións, unha por entregas como folletín, no Xornal Católico Santiagués e Libredón, e outra nun único volumen, xa contra finais de ano deste 1874, que sairía das prensas do Seminario Conciliar Santiagués. Trátase do dicionario galego máis completo e fiable da época, tanto pola cantidade de voces que lista, máis de 12.000, como pola calidade da información que achega. É, ademais, o primeiro dicionario de autoridades da tradición lexicográfica galega, xa que contén, ademais da voz equivalente á entrada, moitos exemplos de uso, frases feitas, cantigas, refráns e mesmo 114 citas literarias de poemas en galego de 33 escritores contemporáneos, o que nos dá unha idea, este último dato, do ben informado que estaba do que se ia publicando en galego, a pesar de estar retirado en Vilancosta. Valladares seguiría a engordar o seu dicionario con varios suplementos e edicións ata os derradeiros días da súa vida. A súa actividade lexicográfica foi o mérito aducido para o seu nomeamento en 1880 como membro correspondente da Real Academia Española a proposta do académico Marqués de Baltar mercé a mediación, claro que sí, de Laverde Ruiz, intelectual e profesor de literatura na Universidade de Compostela que era ben coñecido en Vilancosta. O interese de Valladares polo galego complétase coa súa preocupación pola codificación escrita do idioma. Participará con algúns artigos na prensa na polémica ortográfica de 1888, onde exporá a súa proposta para o galego que se basea nestes presupostos: o etimoloxismo, a simplificación ortográfica, o respecto á pronuncia de fenómenos fonéticos do galego popular, excepto a geada, e, no concernente ao léxico, na eliminación dos castelanismos. Froito deste interese pola lingua galega levará tamén a Valladares, xa de 71 anos, a retomar os apuntamentos gramaticais que tiña esquecidos dende 1855 e, en 1892, darlles remate en Vilancosta co título de Elementos de Gramática Gallega, que, como a outras obras súas, non coñeceu edición ata un século despois, ata 1970, en que foi publicado coincidindo con que se lle dedicaba o Día das Letras Galegas. Os Elementos, que viría a ser o cuarto texto da tradición gramatical galega, resulta interesante por ser un texto ponte entre as gramáticas descritivas do período regionalista, como eran a de Mirás e a de Saco, e as prescritivas da época nacionalista das Irmandades da Fala, como por exemplo era xa a de Logrís. En canto á faceta de creador literario, a súa obra cobra significanza nestas décadas no eido narrativo, cando en 1870 inaugura, con Maxina ou a Filla Espuria, o xénero novelístico galego. Maxina é un texto bilingüe,
ecléctico no que se mesturan elementos románticos, folletinescos, folclóricos, costumistas e que conta a tormentosa historia de amor entre Otilia de Santipetri e Salvio de Rebordán, que ven a ser un trasunto de Marcial, sempre co tema da orfandade de Maxina de fondo. Este conto noveliña, como el lle chama no título, permanecería sen publicar ata 1880, en que apareceu por entregas na revista madrileña La Ilustración gallega e asturiana. A súa antolóxica descripción inicial, naquela tarde de outono, é das mellores que se teñen escrito na prosa galega e parece traslucir o estado de ánimo dun Valladares daquela xa de 51 anos, solteiro, que comeza o outono, ou se quere, o devalar da súa vida. Empeza a novela. Era unha tarde, a mediados do outono de 1850, tarde apacible que gusto e melancolía daba a un tempo. Gusto porque sentiño estaba todo, fixeras a vendima e, aunque pouco e dúbas apestadas, fervía xa o mosto nas bodegas, maduro millo segaban os labradores nas súas veigas e nos outos, gardando os rapaces as castañas, apañaban os degaros que aquí e acolá caían dos ourizos. Melancolía porque case ningunha gala, ningún encanto restaba xa da primavera e brao, montes e campos sin froliñas, terras onde o centeo e trigo verdearan árdigas, ou de color raxado, froiteiras sin froita nos eixidos, bosques e carballeiras aínda verdeando, si, pero en silencio e mostrando tal cal rama niños de paxaros viaxeiros que ali cantaron, viñas coa folla medio amarela e entre as vimieiras ou unha enramada anunciando ao papo rubio a vinda do triste inverno. Tocante ao Valladares poeta, nestas décadas a súa actividade vai sendo menor. Ademais, aqueles versos cheos de sentimentalismo e romanticismo da súa mocidade deixan paso no Valladares adulto a composicións con outras temáticas. Dunha banda, son agora os preferidos poemas humorísticos e populares de natureza epigramática. Doutra tamén poemas costumistas e didácticos moralizantes con habituais descripcións paisaxísticas da ulla, referencias religiosas e tamén algunha crítica social, sobre todo contra os chamados trabucos. Algúns títulos desta época son Inés Fiando, Romance, Unha tarde na Ulliña ou A castañeira en Santiago, que é sen dúbida das máis coñecidas. Di nesta Castañeira en Santiago: Mosiñas madrugadeiras que todas cheas de frío, así dávindes lixeiras a facelo o voso avío, e volves as vosas leiras a traballar de cotío, castañas cosidas vendo, ai que ricas fervendo. Finalmente, todo este labor desenvolto por Valladares debe completarse coas súas asiduas colaboracións nas cabeceiras da prensa cultural do momento, de tendencia racionalista nalgúns casos, pero tamén na prensa católica compostelá. Por lembrar algúns títulos, as súas composicións atópanse polas páxinas da La Ilustración gallega e asturiana, no habaneiro El Eco de Galicia, que dirixía o seu paisano Álvarez Insua, na coruñesa Galicia Revista Regional, editada polo que tamén era seu amigo Martínez Salazar, na Galicia Católica, do clérigo Emilio Villelga, na Galicia Humorística, de Labarta Pose, ou en El Eco de Galicia, que se editaba en Bos Aires por Castro López. Tamén cabe destacar a súa participación na prensa monolingüe en galego, en xornais ou en semanarios como o Galiciano, que editaba Roxelio Lois, no ourensán o tío Marcos da Portela ou no lugués a Monteira, donde publicara o seu refraneiro. E fin de Romaría. Hoxe rir, mañán chorar, sempre si foi e será, todo un día xa de acabar e despois xa se verá. Foron dos últimos versos que escribiu don Marcial e que titulou precisamente así, Fin de Romaría. Valladares faleceu o 20 de maio de 1903 e a súa morte foi moi chorada en Vilancosta, tamén por toda a prensa galega, onde se publicaron necrolóxicas de pesar recordando a súa vida e a súa obra. Un ano antes tamén finara a súa irmá Abelina. O desexo de morrer no lugar nativo xa o deixara expresado nunha copla por el composta, que dicía: en Vilancosta nacín e nela penso morrer, de cote lle tuven lei, xuro non lla perder. Un veciño seu de Tabeirós, o académico Manuel Vergueiro, dixo del que era afable, sinxelo, serio, xeneroso e cumpridor dos seus deberes, ademais de franco, virtuoso e reflexivo. Do seu físico afirmou que sobresaían sobre todo os seus ollos azuis gacios.
Vergueiro, que tiña daquela 5 anos cando morreu don Marcial, lembraba que os seus veciños dicían do señor da Casa Grande: fala cos carballos, cas viñas, cas estrelas, escoita as fontes, os ríos, os ventos e despois escribe todo. Marcial Valladares foi a bo fe un incansable literato de obra poliédrica, pero á luz dos seus escritos foi tamén, ou sobre todo, un gran escoitador de como falaban os galegos do seu tempo. E a mellor maneira que se me ocorre de recordalo, agora que se cumpren os 200 anos do seu nacemento, é volvendo á súa obra, algo a que convido a que faga. Moitas grazas.